Creo que no. Acá no. ¿Está conectado? Buenos días. Bueno, buen día a todos y a todas. Celebramos la sesión extraordinaria y urgente del Pleno ay, del 22 de mayo del 2025. El primer punto, ratificación de la urgencia de la sesión. Bueno, se nos ha requerido para la firma del convenio con la CIUC para la celebración de las pruebas ABAU que tenemos que entregar todos los ok's, ¿no? De todos los concellos, así los hemos requerido y el último nos ha llegado el día de ayer, si no recuerdo mal, ¿no, Marilu? Ayer. Es por eso que como durante esta semana y solamente nos quedaba hoy para la celebración del Pleno, tenemos que entregar a la CIU el convenio, ¿vale? Con el Concello de Viveiro, pues es por eso la urgencia de esta sesión. En comisión se ha votado por unanimidad. No sé si queréis intervenir los grupos. Partido Popular, entiendo que no. Partido Sí. Socialista, Bloque Nacionalista Gallego. Ben, bo día, pois a nos gustaríanos facer constar que, tendo en conta que este é un trámite que se ven facendo, como ben se acaba de explicar, pois por menos dende fai un mes que se recibeu ese correo electrónico, que era visto que iba a ser necesario un pleno para a aprobación pois do punto que hoxe se trae, votamos de menos que non se teña informado pois con un mínimo de anterioridade, é dicir, vai haber este pleno, vai ter que ser extraordinario, como mínimo pois unha chamada de cortesía para informar, tendo en conta ademais de que se está cambiando a hora do pleno ás 9 da mañá e que todos traballamos. Recordaredes ben os concellales do Partido Popular cando protestastedes porque se adiantaban os plenos unha hora pola tarde e foi unha decisión consensuada que se falou en comisión e demais. Entonces, atoparte unha convocatoria para o día seguinte ás 9 da mañá sin ningunha outra chamada nin explicación, pois consideramos que non é de recibo. Grazas. ¿Algo más? Nada más. Miriam, non inventes. Non se Segundo está inventando punto, absolutamente nada. Todo o que se acaba de decir convenio, é no tiene verdade. usted la palabra, no empecemos ya a primera hora de la mañana. Convenio de la CIU. Proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo en función do que acabo de mencionar, si queredes paso a lelo, visto o modelo de convenio para a celebración da ABAU no Concello de Viveiro, remitido en data 6 de maio do 2025 pola CIUC, vale? Segundo o cal, o Concello de Viveiro debería aboar a cantidade de 22.078,44 euros ao remate da convocatoria de xullo, en todo caso antes do mes de outubro, tendo en conta que nos nexos relacionase centros non só do municipio de Viveiro, senón tamén doutros municipios por parte deste Concello en aras a salvaguardar un reparto equitativo dos custos que supón o acercamento das probas da Sabau para todos os municipios beneficiados, propúxese con cada concello afectado a sinatura dun convenio do Concello de Viveiro para un reparto prorrateado dos custos en función dos alumnos beneficiados de cada concello. Manifestouse a vontade de asinatura do referido convenio por parte de todos os concellos a data de onte. Visto o modelo de convenio a asinar, bueno, propónse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: aprobar o convenio de colaboración coa CIUC para a celebración no 25 das probas ABAU. Segundo, aprobar o convenio de colaboración a asinar entre o Concello de Viveiro e os concellos de Foz, Burela, Cervo e Ribadeo para o reparto prorrateado dos custos da celebración da ABAU en Viveiro 2025 en función dos alumnos beneficiados. E terceiro, facultar a señora alcaldesa para a asinatura dos referidos convenios e cantos trámites sexan precisos ao respecto do presente expediente. Queredes intervir, Partido Socialista? Hola, bons días a todos e todas. Nós, desde logo, imos votar a favor do punto, como non podía ser de outro xeito, porque dende os anteriores equipos de goberno sempre se apostou, desde que fai 30 anos aproximadamente, que instaurara o Partido Popular daquela, o Abao en Viveiro, que era o selectivo, que agora xa lle cambiaron de nombre, que lle chaman Pau, non, vai cambiando, ben,
E en este caso sempre apoyamos o tema e vamos seguir apoyando. O que sí que nos parece un pouco sabemos que todo subeu, pero o que nos parece un pouco desmesurado é que no ano 2023, o sea, fai 2 anos, costou un total de 12.640,15, con 6 concellos, incluído Ortigueira. No ano 24, sin Ortigueira, xa subeu 5.393,55, para pasar a 18.033,70. E, en este caso, no ano 2025, subeu 4.044,74 con relación ao ano 24, perdón, e casi 10.000 euros con casi o 22. Entón, síguese a estar cargando os ayuntamientos, os que menos recursos teñen, os concellos, e por parte, en este caso, pues, da Universidade ou da Ciuga, ao final, lle mancan un 20% de gastos de xestión sobre os gastos directos. Digo, joder, eu non sei, pero dentro de pouco vamos pagar 30.000 euros, porque a este paso, entonces, non sei se foi por cambiarlle de nombre ou non, o mellor foi por cambiarlle de nombre, non tal. De feito, xa digo, vamos votar a favor, sempre defendimos para que, en este caso, pues, os estudiantes dos institutos de Viveiro non tuveran que desplazarse, e, por ende, os das localidades limítrofes da Mariña. Entón, a verdade é que eu extrañoume un pouco ayer, botando os números, e digo, en algunha partida hai algunha actualización pequena, que é verdad, pero claro, o 20% se equivale a 3.700 euros prácticamente. Con lo cual, entendemos que desde a administración autonómica ou desde a universidade tiñan que tamén colaborar, xa sei que se desplazan, pero tamén hai que contar tamén os gastos que ten o Concello no tema da movilización das mesas, poñer as mesas, preparar a sala onde se vai poñer, exactamente. E, pois, lóxicamente, como todos estes últimos anos, adiantar o que é o pago total para que logo os concellos pues, vayan abonando. Que tuvemos aí, bueno, no anterior goberno, que efectivamente a tuvemos, e sigue aí, me parece, de que algún concello, pues, aínda non pagou, pero xa non é que non pagara do ano pasado, ou de fai 2 anos, algún fai 10 anos. Entón, ao final, é un bon servicio, lóxicamente, pero entendo que a través destes convenios que se van a asinar, pues, xa estará máis seguro a cuestión do cobro, e digo, pero se seguimos este paso dentro de pouco, vamos chegar a 30.000. Gracias. Bloque Nacionalista Gallego, Nada que decir. nada que decir. A ver, en referencia ao que dice Suso, por desgracia, non é solamente os costes da EBAU, todos os costes dos contratos do Concello subiron un 20%, por desgracia. De todas maneiras, en referencia ao que ti comentabas do que, claro, este convenio, a universidade marca esas tarifas e depois, como sabes, se fai un prorrateo entre os concellos en función dos alumnos que participan nas probas. O ano pasado se firmaron convenios e se está facendo gestión de cobro para algunha pequena partida que queda para que se regularice. Creo que é fundamental por responsabilidade facer hincapié neso. O que non ten sentido é ter, como temos, que pagarnos as provas de selectividade de outros concellos que viñeron facer as provas aquí fai 1000 anos e, vale, xa falamos deso moitas veces, pois estamos de acordo con eso. Creo que temos que facer hincapié neso. Intentar que as contas estén ao día, que son carísimas, pero por lo menos que todos participemos na medida que nos corresponde. Gracias. Pasamos a votar. No sé, en la comisión fue por unanimidad, no sé si también ahora, sí. Y la anterior también, ¿no? Las dos por unanimidad. Pues nada más, buenos días a todos y todas.